O deporte é saúde e lecer, pero en Sanxenxo tamén é sinónimo de integración social. O Círculo Cultural Deportivo impulsa unhas xornadas de convivencia pro grupo de migrantes que dende o pasado mes de setembro reside no municipio. Colaborar desta maneira en que esta integración social que se pretende a todos os niveles <clears throat> sea uno de los motivos, pues el deporte, el tenis o el pádel, que somos los que nosotros aquí hacemos, y de esta manera, bueno, pues ayudar y colaborar con todas las organizaciones, tanto públicas como privadas, que estamos haciendo y que estamos dedicándonos a este tipo de cosas. As xornadas céntranse no pádel e no tenis, dous deportes practicamente descoñecidos para estes mozos. Aquí entrarán en contacto con eles transmitíndolles os valores arredor da saúde e o benestar. Lo que buscamos es un pouco que tengan el conocimiento de lo que es un calentamiento bien hecho, unos estiramientos al acabar bien hechos, y eso, enseñarles lo que es los fundamentos del tenis y del pádel, tanto a nivel técnico como táctico, y sobre todo jugar, disfrutar y que aprendan a pasárselo bien, relacionarse con gente de aquí. Nestas xornadas vai participar unha trintena dos mozos refuxiados que acolle Sanxenxo. Soy de Guinea, soy de guineano. Nosotros estamos aquí para cómo hacemos el tenis. Nosotros estamos aquí para conocer cómo jugar el tenis, porque la deporte es bueno para la salud. Nosotros venimos para aprender a jugar tenis, balón tenis. Nosotros dice que muchas gracias para vosotros. Colaborando na organización destas xornadas atópase a CEM, a entidade que está a xestionar a acollida destes migrantes, e o Concello de Sanxenxo. Hoxe estamos falando de unha asociación do Círculo Cultural e Deportivo que ten a sensibilidade suficiente para poder darse conta de que é importante traballar pois con este colectivo para poder integralo, para poder que forme parte do que é pois o noso día a día. E o fan a través do deporte, que como ben decía Paco Hernández, pois é saúde, pero tamén é ocio. Esto é un exemplo que dende o primeiro momento que nos chamaron dende o Círculo Cultural e Deportivo de Sanxenxo para facer esta actividade, pois a nós, por unha banda, alégranos que a sociedade civil responda con este tipo de iniciativas e sobre todo pois tamén é un exemplo de inclusión. As xornadas celebraranse os días 19, 20, 26 e 27 deste mes con 2 horas ao día de formación.